Sin rematar este repaso rápido, porque sei que é moi complicado, Carlos. Restaurantes, tabernas, cafeterías, tú tes... Si, dices o Día das Tortillas. O Día das Tortillas é unha tradición, creemos que franciscana, precisamente relacionada cos ayunos, cos xexúns, e con todo o que eran as vigilias. E era un momento no que se liberalizaron xa, que pasaron a ser menos estricta, que se poden comer ovos, pois era un día que salían os franciscanos cos rapaces ao campo de San Lázaro, na malatería, frente aos leprosos, levaban unha tortilla. Que hai quen dice que esa tortilla ás veces iba rechea de navallas, do navallal, porque xa que tamén coquina é moi moderno, son a palabra da hora. Aquí sempre chamamos navalla. As cousas como son. A coquina é un invento madrileño de fai 25 anos. Sempre foron navallas. Navallas do Navallal, que era a playa de Grallal. Era, hoxe non hai navallas, pero... Nin hai playa de Grallal. A playa está como está, pero está aí. E entón xa digo, eran nese plan, non? Fora deso, que había outras celebracións, sí. Por exemplo, en todas as feiras, comidas e demais, a base fundamental eran as empanadas. Os empanados tamén eran algo moi antigo, non sabemos de que época, pero os nenos, cando íbamos á playa, sempre levaban os filetes empanados, non? Pero principalmente eran as empanadas. Empanadas de congrio, empanadas de raya, empanadas de melgacho, os pastelós de polo, moi importantes, empanadas de xoubas, de sardiña, pequena, empanadas de casi todo. E aquí había un tipo de empanada, a parte das xerais, que destacaba sobremaneira, que hoxe está casi perdida. Hai algunha panadería, como a panadería de Veiga, onde se pode conseguir, a de Mari Carme, pero son as empanadas da feira, as empanadas do Preve, que eran propias exclusivamente de Viveiro. E do día de feira, non? Sí, os días de feira ou de mercado. E que tiñan de especial esas empanadas con respecto a outras? Pois tiñan de especial o sabor. Estaban feitas, primeiro, unha masa de empanadas, evidentemente, sobre todo que seleccionaban os tipos de peixe. Non era un tipo, máis que un tipo de peixe, eran distintos tipos de peixe, melgacho, congrio, pata roxa, etc., etc., troceados, metíanse o día anterior, preparábanse con cebola, con sal e con amoado, cebola, sal e que máis, algo máis. Incluso lle deixaban o preve aparte, non? Sí, o preve aparte. Pirixel, deixábase reposar, despois facíase a masa a madre, distintos tipos, mesturábanse as fariñas, e despois deso, pois, preparábase todo, e unha vez que se facíase a cocción, e despois da cocción, e aparte facíase o amoado aparte. O amoado, o amoado non, o preve aparte, que era a base de aceite, non? Aceite, e ese aceite con os allos que se fritían, e despois botábase o pemento e un pouco de pementa. E ese aceite era a base, despois facíase un furado que se levantaba a tapa, e por aí botábase o preve. E entón, a xente que viña ás feiras mercaba as empanadas a distintas familias de Viveiro que as vendían, e con eso, con unha palomita de viño tinto ou blanco, pois comía normalmente, non? Chegaba a vender, en algunha feira había, teñeme contado moitas persoas que a facían, as últimas 2, 3 familias que as facían, pois había veces que a mellor na feira das Maulas teñe feito cada un deles a mellor 400, 500 empanadas de feira. Imagínate a cantidad de empanadas que vendían. O sea, que a empanada era primeiro de cando se iba a facer os traballos á terra, logo pasou a ser eses actos comunitarios, tal, non? Igual que as salazós. As salazós, por exemplo, tamén eran para os traballos da recollida, para as merendas da terra. Era a forma fundamental, era ideal. De transportar ben o alimento. Claro, igual que as conservas despois. E dixeche pastelón. Pastelón tamén é algo propio, non digo de Viveiro, pero si da Mariña, non? Eu creo que é moi propio da Mariña e en concreto de Viveiro, pastelón de polo. E despois o que dicías das conservas, co tempo, aparte das sardiñas, porque as sardiñas asadas sempre se comen as sardiñas cabezudas, non? Tripe todo, non? Que antigamente tamén chamábanse moitas sardiñas do pilo, porque sacaban directamente da salmoira dos pilos, non? Pois as sardiñas, por exemplo, cabezudas, aparte deso, as sardiñas lañadas ou as sardiñas en salmoiro ou escochadas, que é outro tipo, que era sin cabeza, a sardiña e o chicharro,
era simplemente viscerarlo e botarlle sal gordo, que o vendían as mulleres aquí na rúa e na ribeira, en tabais que tiñan e demais, ou en cestos, vendían precisamente para as aldeas, para a recolleita das aceituras e demais, ou para comer a cotío, non? Igual que os arenques tamén se vendían antes, que era sardiña prensada, pero sin aceite, sin graxa, que ese era un método catalán, que era o da salgazón propia, non? Despois pasou o mesmo que as conserveiras, que preguntabas antes. No século, a partir de 1903-4, xa antes, xa sabemos que na Edade Moderna, no século XVI, xa sabemos que había escabeches, a base de vinagres, en que se facían en barricas, con túnidos e outro tipo de peixes, non? Chicharros e demais, non? E entón os escabeches van a ser a base das conservas a partir de principios do século XX, que é cando aparecen as primeiras conserveiras en Viveiro Celeiro, inda que na Ría de Vicedo e o Barqueiro apareceron antes, apareceron hacia 1890, 88-90. Ese tipo de conservas van a ser principalmente a base de sardiña, inicialmente, escabeches, e despois vanse basar, así que a sardiña empeza a escasear a partir da Primeira Guerra Mundial, do ano 17, de finales, mediados da guerra, finais da guerra, van a empezar xa o gran boom das conserveiras de Celeiro, que van a ser máis de 20 e pico. E esas van ser a base de túnidos. Sobre todo, vai a aparecer xa o bonito en aceite, as sardiñas en aceite, xa co aceite de carbonel, de Andalucía, non? E vai cambiar totalmente. Eso todo vai a pasar ás tabernas e vai a pasar aos bares para bocadillos, para racións e todo tipo de comidas que comían os paisanos que viñan ás feiras ou a xente que comía a base de taperío. Temos que ir rematando esa parte de tabernas, de casa de comidas. Sí que, como sei que tes investigado bastante, sí que me apetece que profundices aí un pouco, pero casi máis con respecto ao ritual de convivencia que eso supoñía para a xente de Viveiro, non? E incluso de aproveitamento dos recursos. Aí que pasa? Chega un momento que a comida vaise mellorando moito, claro. Pásase dunhas comidas básicas moi pobres, os propios condimentos, o nivel de vida, o aumento, unha burguesía floreciente que empeza a subir, o contacto cas marinerías e, sobre todo, cos capitáns de barcos que viñen a Viveiro, pois dá lugar a xente que ven de Cuba, novas influencias americanas, en canto que como influyen na cociña viveiresa, etc., van dar lugar a que nos propios baiucas e tabernas que había en Viveiro, onde comía a xente, e pousadas, pois evidentemente iso vai se notar. Igual que se notan as bebidas, porque pasamos do viño simple peleón malo, que primeiro da terra daqui, despois do Ribeiro e da Ribeira Sacra, así que xa desaparece en Viveiro, pasase, como che dicía antes, a partir de 1852, de mediados do século XIX, aos augardentes de bagazo, que van a ser fundamentais xunto cos anisados, que van a ser a bebida dos mariñeiros caparva pola mañá, ou a media tarde, ou a diario, porque o alcoholismo na Mariña tamén entrou por aí. Por que? Porque os catalás e os donos das fábricas de salgazón en algunhas ocasións teñen pagado en alcohol, en vez de en diñeiro. Por exemplo, en Cariño pagaban en millo e en alcohol, en aguardente, que despois os mariñeiros revendían ou bebían tamén. Entón, claro, eso foi moi importante, o que é a caña e os anisados. E despois deso, as comidas tamén foron evolucionando, foron moito máis, claro. E despois chega a influencia francesa. Moito de culler xa, sobre todo cos pimentóns, todo isto. Que a día de hoxe é escaso. Sobre todo, caldeiradas, guisos, carnes asadas e demais, non? E despois xa nas casas de comidas empezan xa con sofisticacións. Mariscos e todo eso. Mariscos sempre, porque o marisco era moi barato porque non tiña mercado fora. Non é o da hora. Non é da agora. É dicir, que os camaróns, os percebes, os centolos, aquí hai un dito que dice que os pisaban nas redes. Non é totalmente certo. Algo de certo era, cando eran moi abundantes, por non sacalos da parella. Eso casi quere dicir que había un certo menosprezo, non? Por abundancia. Sí, pero aquí sempre había aquel refrán que dicía carne cría, peixe agua fría. Porque o peixe estaban cansados del
e decían que non alimentaban tanto como a carne, evidentemente, que era o que desexado, o que querían comer. Unha costilleta, por exemplo, era o desexo de calquer mariñeiro. Incluso Caxete nas coplas ten soñado con elas, non? Carlos, Cando chegaba a casa. como esta entrevista está enmarcada dentro de tratar de definir ese ADN gastronómico de Viveiro para que sirva para os demais, sí que me gustaría, porque insisto en que a pouca xente hai que teña todo o teu coñecemento, si lle tuviéramos que dicir aos restaurantes de hoxe en día, ou tabernas, ou gastrobares, ou como lle queiramos chamar, 3 receitas a recuperar, Tres receitas a recuperar. Tres receitas. Que xa sei que non te sintas comprometido. Sí. Tres receitas que... Sí, vamos a ver. A ese nivel é complicado. Que pasa que xa apuntache algo? Sí, no. Que tuveran que ser de culler. Sí, sí, bueno, dice. Digo que é complicado en que sentido? É complicado en canto que aquí hai unha gastronomía moi variada e moi boa. Pero, bueno, eu recomendaría os platos a recuperar. Tres, para restauración colectiva. Platos simples. De entrada, as caldeiradas. As caldeiradas, porque claro, moitas veces temos que ir a un restaurador para que nos faga unha caldeirada. Cando calquer casa de comidas, que tamén desapareceron as clases, que iso non dixemos, a antigua Carmiña Moura, o Seara, casas, o Vivero, casas que tiñan moita fama como casas de comida sin chegar a ser restaurador, tuveron unha función importantísima de Viveiro en canto a platos. Pero dos desaparecidos, por exemplo. Tres receitas. Tres ou catro. A ver, por exemplo, comida tradicional de Semana Santa, de Nadal, propia de Viveiro, o bacallau con cola. O bacallau do que non falamos antes, propio das cuaresmas, como salgado que era propio xa dos mosteiros de sempre e das clases altas. E tamén despois das baixas. Bacallau con cola e o repolo. Un plato típico de Viveiro. Tamén se pode facer coa allada, tamén bacallau, incluso podes tamén comer con merluza, se se quere, ou con outro peixe calquera. Outra, a pescada con allada e pimentón, que sigue existindo. Pescada galega. Pescada galega, moi típica. Outra cousa, dentro dos peixes, evidentemente, non hai en todos os sitios, pero en algún sitio sí, dos modernos, que está de sempre, pero é moderno plato, non? O propio de Celeiro e das vilas mariñeiras, o bonito en rolo, tamén é moi típico. Ou incluso o bonito guisado, que sería unha especie de marmitaco, aquí chamabanlle o bonito a mamá al oriente, porque era unha cociñeira de Faro, de Area, que era a familia dos Loriente, e por iso chamaban, que a chamaban para os días do Santiago en Celeiro. Xa temos máis de tres. Pero eu diría outro máis importante. Eu diría os Bertosa Viveres. E que ven sendo eso? Pois os bertós son os xeos das berzas que sempre se comeron, que son en xaneiro, febreiro, están máis blandos que nunca, que cando saen, vendíanse na plaza, unhas veces ainda os teño mercado na plaza, facíanse cunha carne picada de tenreira e cerdo, incluso con chorizo en algún caso, facíase despois un amoado todo con ovo e demais, cocíanse os bertós, despois poñíanse a fritir todo, e finalmente deixábase que se fixera un pouco a pouco. É unha receta longa de contar. Bertosa Viveiresa, dos que ten falado moitas veces en algunha ocasión con Queiro, que os probou en máis dunha ocasión en Viveiro. Non solamente son propios de Viveiro tamén, senón que tamén na zona de Ortigueira tamén son típicos. Incluso non sei se terá un pouco de componente cubano, en canto a meter a carne picada co bertón, en canto a envolvelos e demais, propio tamén da carne cubana. Outra comida propia de Viveiro, da Mariña, moi importante, que non comemos en todos os sitios, son as luras en tinta, con cachelos, ou con arroz. Igual que tamén podemos falar das navallas ao lambe-lambe. Hoxe desaparecidas, quedan moi poucas, pero que era un plato típico de Viveiro, igual que os carneiros, os berberechos, con arroz, con unha presiña de arroz condimentado, é dicir, que hai moitísimas, non? Non me dixeche ningún doce. Dentro de tres doces, por exemplo... Bueno, antes desa, mira, outra receita moi importante que sí que quero que quede aí, e que é recuperable de todo. Que además a ría de Viveiro está se enchendo dos tros e hai que empezar a limpalos, porque hai demasiados. E están acabando cos mexilos. As ostras en escabeche. Era un plato de Viveiro moi típico da burguesía de Viveiro,
que se poñía para toda a xente que viña de fora, como tamén as ostras, por exemplo, podíase comer tamén con, máis modernamente, con coliflor. Pero bueno, un postre, ou dous, Sobremesa, sobremesa, a torta colineta, propia de Viveiro, actualmente faise en Vale, na pastelería Vale, cunha receita que lles pasei eu, que atopei nunha casa de Viveiro, e destaca sobre todo porque é unha tarta de amêndoa máis suave que a tarta de amêndoa tradicional tamén de Viveiro, da Mariña de Viveiro e de Mondoñedo, que non leva cabelo de anxo e leva un amoado pequeno de bizcoito, xunto con outros produtos. É riquísima e moi de Viveiro. E xunto con ela eu tamén recomendaría hoxe Perdidos, pero non sei se os fan as monxas de Santa María, as de Valeflores facíanos, tamén propios de outros conventos que eran os amarguillos e os cordiais, xunto cos mazapás. Os mazapás siguen nos facendo, a mellor se por encarga igual as monxas de Santa María, as pastelerías de Viveiro todas, o brazo de xitano, que tamén é moi propio de Viveiro, e aquí tamén podíamos decir gastronomía, a pastelería de Entroido, que é riquísima, o viño quente que tomábamos os cativos, as xemas, é dicir, hai de todo, non? Pero claro, xa daría lugar a un libro, realmente. No, claro. Estamos dando pinceladas. No, pero mima, gracias. Polo longo. Bueno, Carlos, mil grazas polo teu tempo adicado previamente a esta entrevista, que sei que non foi pouco, e non me refiro simplemente á propia preparación da entrevista, sino todo o que xa levas afondado na investigación da gastronomía, e creo que o atrevemento a compartir estas píldoras de rescate que son identitarias nosas, ibache preguntar en 3 palabras, pero a min eso como que sei que é acotalo moito, non? Pero si tuveras a ben compartirnos a túa visión de que é para ti o que podería ser ese ADN gastronómico de Viveiro, ou esa esencia gastronómica, prefires que che pregunte 3 palabras ou unha descripción ou unha aproximación que... O ADN, claro, que é moi difícil buscar algo en concreto. Sí, claro. Despois da variedade que dixemos é moi complicado. Se fora o ADN inicial é máis doado, pero o ADN actual son moitas capas de todo tipo, moitos saberes, moitos aprendizaxes. Hai que darse conta que Viveiro como vila veraniega que tuvo hotéis desde moi antigo. Desde 1852 xa hai veraneo en Viveiro de fora. E iso deu lugar a que os hotéis e os restauradores de época xa imitaran platos de ingleses, franceses, de toda Europa e todos os sitios. Con todo iso podíamos falar tamén longo e tendido, dos entremeses, dos platos de... Pero que pasou? Iso hai unha mistura moi importante. O importante é a mistura que houve de todo, xunto co propiamente que era daqui. Pero fundamentalmente, eu creo que a base do ADN de Viveiro é a calidade dos produtos autóctonos, da pesca, das carnes e das froitas e verduras. Iso é importante. Cal é a mágoa? Que as froitas e verduras empezan a estar en peligro. Por que? Porque cada vez pasamos dunha plaza tremendamente ricaz, dun mercado semanal, ou casi diario a veces, non? Que tiña uns produtos de primeira calidade que os sigue tendo, pero que vai moito a menos. E, curiosamente, nun mundo como é actual, onde onde os produtos cada vez son máis caros, os produtos ecolóxicos, os produtos agrarios e naturais, que collen máis valor, a xente está deixando de producilos. Por exemplo, os tomates de Viveiro, as leitugas, as verduras, dicindo, que pasa? Eso sí que é un problema grande, non? Se chega un momento que temos un poder adquisitivo grande, pero non temos unha produción acorde co consumo, sí que pode ser un problema gordo, porque non é o mesmo meter produtos de aquí que produtos de fora, que madurecen nas cámaras, que teñen outros sabores e outras texturas diferentes, evidentemente. Iso é o ADN, para mí, fundamental, é esos pequenos segredos, non? Como cando antiguamente, que agora siguen conservándose ainda a marca, pero non se comercializa. Eu recordo de neno, por exemplo, os tomates do Minguiño, da Minguiña, de Area, que eran excepcionais.
Inda hoxe sigue habendo tomates bons de Galdo, que os venden na plaza, pero, que dicir, ese tipo de selección, ese tipo de inxertos das froitas, ese tipo de mantemento de todo tipo de especies arbóreas, frutais e demais, é fundamental se que queremos manter eso. E aí é onde tiñamos que incidir. Que tiña que ser unha labor de conxunto que non sería cousa individual, sino de lograr sentarse a unha mesa moitos factores e moita xente distinta para lograr facer da hostelería de Viveiro e da gastronomía de Viveiro un todo, pero un todo que fora a máis sempre. Esa é un pouco a intención deste proxecto ADN gastronómico de Viveiro, de dar esa semente inicial onde se vexa o que convén recuperar, e por eso a túa intervención e a túa participación era imprescindible, porque de nada sirve que nos poñamos a pensar en cociñar o futuro se non botamos esa ollada ao pasado, non? Moitas grazas, Carlos, por todo o teu tempo, por toda a túa sabiduría, e casi, gustaríame que te despidas ti, como boamente queiras, simplemente che vou pedir unha última cousa. O prato é un símbolo, non? Se nos tuéramos que amosar ao mundo, que prato como símbolo elixirías, non? Antes dixeche moitos. Complicadísimo, Sí, pero bueno, claro, pero o máis sinxelo, a caldeirada. A caldeirada porque ten moitos retrogustos distintos. Nunha caldeirada van moitos peixes diferentes, cada peixe aporta un sabor diferente, unha textura diferente, e é algo moi propio, algo moi simple de facer, moi sinxelo, pero con moitas posibilidades, un abano amplísimo. Bueno, moitas grazas, Carlos, por recibirnos aquí no teu despacho. Esta conversa enmárcase dentro dun proxecto que demos en bautizar como ADN gastronómico de Viveiro, e que está dentro a súa vez dun proxecto nacional que é Spain Culinary Village. Entón a intención e o obxectivo primordial desta conversa non é máis que ler ese pasado tan necesario para que deseñemos o futuro, non? Comprender como evolucionaron o comer, o beber, tamén o compartir mesa en Viveiro, e acordar que hai que recuperar para definir esa esencia gastronómica que nos define como pobo e como vila.